Pontevedra traballa para rehabilitar a súa casa consistorial. As obras avanzan centradas en eliminar os engadidos na reforma dos anos 40 do século XX e recuperando ao máximo posible os elementos do edificio orixinal do arquitecto Alejandro Sesmero. Destes edificios é moi típico que se van engadindo pois tabiquillos en función de necesidades a veces moi coxunturais e tal. Entón o que estamos é limpando. Estes traballos permitiron atopar, por exemplo, zócolos pintados orixinais de finais do século XIX. Sorprende tamén a luminosidade do edificio, que quedará limitada polos engadidos. A intervención busca agora recuperala, dando protagonismo ao lucernario. Vamos a intentar que esos elementos que ya están ganen todo el máximo esplendor. La cantería que ya tenemos, todas las piezas de piedra, queremos resaltarlo metiendo mucho blanco, eliminando chapados que se metieron posteriormente, que entres por el vestíbulo de Plaza de España y te inunde esa luz de la pirámide que hay por la escalera. Si haberá que botar man de novos elementos para preparar os espazos para acoller os novos usos. Xogarase sobre todo co branco, a madeira e o aceiro ennegrecido, recordando a forxa orixinal. Colocaremos algunos elementos nuevos, pero los vamos a colocar con un lenguaje contemporáneo. Sin estridencias, intentando que todo encaje y que no desentone y que sea una intervención que pueda estar muchos años sin que se vea como de la moda de ahora. Outro dos obxectivos principais da intervención é facer o edificio accesible. Donde los arcos, ahí había una zona donde no se podía pasar, además toda la zona de oficinas está levantada respecto al acceso principal, la entrada desde Alhóndiga solo había escaleras, entonces bueno, era fundamental colocar un ascensor y un poco pues las vueltas más grandes al principio eran dónde colocamos ese ascensor y cómo lo colocamos de manera que no pervierta la esencia del edificio. Nosotros optamos por hacerlo de un modo muy discreto. Unha actuación global que busca preparar a casa consistorial para unha nova vida. Que este edificio sea a casa do pobo, non? Que foi no seu momento, para que aquí se celebre, bueno, pois os plenos municipais, outras actividades culturais, recepcións da alcaldía, si hai algunha recepción importante, e que faga efectivamente de conexión entre a antigua Praza da Vila, que estaba cara atrás, e a actual Praza do Concello, que une a Pontevedra nova coa Pontevedra antigua, non medieval. A intención é que as obras estean rematadas no primeiro semestre do 2023. Polo de momento non hai data para abordar a segunda fase das obras que traballarían no soto.